Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista neste luns, aquí no Preguntoiro, un luns que imos comezar falando en clave política, así o faremos durante esta semana. O noso primeiro convidado é Rubén Cela, voceiro do BNG, que estará para falar dos asuntos de carácter municipal, do que ten que ver con Santiago. Saudamos a Rubén. Rubén, benvido, moi boas. Moitas grazas. E imos comezar con un dos temas dos que vimos falando nos últimos días, porque sempre xurde algunha polémica en Santiago. Neste caso, falamos da banda municipal de música. O feito de que falten efectivos nesta agrupación trouxo consigo unha polémica que tamén veu a dar na renuncia do director da banda. PSOE e PP foron bastante críticos coa actuación do goberno porque non pon solución a este problema. Dende o BNG non se pronunciaron tan abertamente. Non sei como ven vostedes no bloque esta situación, esta controversia que se veu a dar entre a banda, o goberno. Bueno, en primeiro lugar, o que non vemos positivamente é precisamente o feito de que haxa controversia, non? Porque eu creo que hai determinados debates que deberían estar fora de determinado tipo de polémicas, non? Por que digo isto? Porque eu creo que os problemas que ten o Concello de Santiago, que os ten en materia de persoal, pois habría que abordalos dun xeito global e conxunto, non? E non por departamentos de xeito aillado, non? Porque se o facemos así, eu creo que podemos chegar todos e todas a conclusións erradas. A que me refiro? Bueno, no Concello de Santiago faltan efectivos no Parque de Bombeiros. No Concello de Santiago faltan efectivos na Policía Local. No Concello de Santiago faltan efectivos pois, no Servicio de Urbanismo ou nos Servicios Sociais ou en moitos outros departamentos, non? Que é o que acontece? Bueno, pois acontece que nos últimos anos fomos a un modelo de normativa imposta polo Partido Popular tremendamente restrictiva no que é a sustitución e reposición e creación de novas prazas no ámbito das administracións públicas e, en concreto, pois, no ámbito das administracións locais. Que quere dicir iso? Bueno, pois que non podes libremente, por cada persona que se xubila, pois, crear unha nova praza, non? Entón, nese sentido, eu creo que as limitacións, as deficiencias que ten o Concello de Santiago en materia de personal, pois hai que abordalas de xeito conxunto para saber que é o que tens que priorizar. Con isto, eu non estou a dicir, ni moito menos, que non sexa certo que fan falta máis efectivos na banda musical, non? Na banda de música de Santiago, é certo pois que, cando menos, pois hai tres prazas que non están cubertas. Isto xa era así cando tomou posesión o actual director da banda, pero que iso fose así non quere dicir que sexa a situación ideal. A situación ideal, por suposto, sería que todas as prazas estiveran cubertas e, ademais, que estiveran cubertas con calidade, con estabilidade e no mesmo rexime que están o resto dos membros da banda, non? Bueno, lamentablemente, que a actual normativa iso non é tan fácil, non? E moitas veces pois, hai que cubrir esas vacantes cando se poden cubrir pois, con contratos de obra de servicio ou con outro tipo de figuras que non é exclusivamente pois, a de funcionario, funcionaria ou uso, non? Bueno, nese sentido, bueno, eu creo que o importante é que o goberno municipal teña unha definición clara de que é o que quere para a banda a medio e longo prazo, non? Máis alá desta conxuntura, non? E nese sentido, pois eu creo que a banda de Santiago é unha das poucas bandas profesionalizadas que quedan no país, é a banda da capital de Galiza, unha banda con máis de 100 anos de historia ás súas costas e, por tanto, bueno, creo que é un valor que hai que defender, non? Dito iso, tamén creo que debe ter unha maior compoñente social, non? Que é o que xustifica tamén ese investimento público. Cando me refiro a un maior componente social, refírome sobre todo que ten que ver ca formación, cos concertos didácticos, con outro tipo de actividades en paralelo. Algúnas xa se fan, outras eu creo que se poderían incrementar e mellorar, e nese sentido, pois, eu creo que esa é a dirección que ten que seguir a banda no futuro e intentar fuxir pois, deste tipo de polémicas que moitas veces nos poden levar a debates moi demagóxicos, non? Porque haberá xente que pois agora, a raíz deste debate, pois este preguntando, oiga, mire, canto costa as arcas públicas a banda? E realmente fai falta a banda municipal? Ou realmente é máis interesante meter o diñeiro na banda municipal que noutro tipo de cuestións? E moitas veces eses debates, se non se dan de xeito global para o conxunto do Concello, pois poden levarnos a percepcións
non de todo asustadas á realidade. E incluso penso eu, ademais, porque así o escoito ás veces na rúa, a raíz de todo este debate coa banda, había moita xente que non sabía que os membros da banda eran funcionarios. Neste caso, pois, como vostede estaba a dicir, como poden ser os bombeiros, que esas prazas se cobren da mesma maneira, non? Sí, non sei se vostede percibe tamén un pouco esa cuestión. Sí, hai un descoñecemento moi grande, non? Entre outras cosas, porque non é o normal. Quer dizer, no resto das cidades galegas non acontece o que acontece en Santiago de Compostela. Non? Eu creo que vou a profesionalización, que vou tamén dar expectativas laborais a xente que se profesionalice, que se especializa no ámbito da música e que non todo debe ser exclusivamente unha vertente formativa no ámbito pois, dunha saída profesional exclusivamente como profesor ou como profesora, non? E, por tanto, que haxa saídas e que haxa posibilidades, pois, xa na banda de Santiago, na Real Filarmonía, noutro tipo de bandas públicas e con unhas, bueno, cuns criterios mínimos de estabilidade e de calidade, pois a mí non me parece mal, non? Outra cousa é, como che dicía, que eu creo que hai que entendelo todo desde unha perspectiva global á hora de marcar as prioridades, non? E, bueno, en función diso, como che dicía antes, o ideal, a situación ideal, oia, pois poder cubrir todas as prazas que están sin cubrir en todos os departamentos e facelo do mellor xeito posible, non? Que a través da convocatoria desas prazas, non? Si eso non se pode facer, polas razóns que sexan, pola normativa, pola disponibilidade orzamentaria, por outro tipo de limitacións, e se poden cubrir, aínda que sexan de xeito pois, máis precario a través de contratos de obra e servicio, pois, oia, mire, posiblemente un parche, non é a solución, pero creo que é a solución menos mala, non? E no contexto no que estamos, pois eu creo que se se pode ir tirando por aí, pois que xa non é un mal arranxo. Falaban dende o goberno de contratar ou de introducir nesa banda a músicos en prácticas, que viñeran de algunha formación. Non bueno, sei se estaría ben tamén para vostede. Bueno, non sei, eu tampouco teño un criterio técnico para saber exactamente cal sería a mellor solución, non? Ata agora o que se viñeron cubrindo pois, ese tipo de baixas con contratos de obra e servicio, que eu creo que pode ser unha solución, e en calquera caso eu creo que certamente pois, unha maior vinculación da propia banda con outros ámbitos formativos pois, nunca estaría de máis. Non sei se especificamente para cubrir esas baixas, que creo que sería mellor facelo a través deses tipos de contratos de obra e servicio, mentras non se poidan, desde logo, pois, ocupar a través de un procedimento pois, con publicidade, con concurrencia e con todas as garantías dunha praza pública. Non? O que sí é certo que este problema ou esta polémica que xurdiu arredor da Banda Municipal de Música ven formar parte ou vense sumar a unha lista de problemas cos que se ten atopado Compostela Aberta durante o seu goberno. Fago referencia a unhas palabras que decía Agustín Hernández, o voceiro do PP, hai uns días, nunha rolda de prensa. El dicía que o goberno vai de charco en charco, que se atopa con Incolsa, problemas coa dirección de Incolsa, co refuxo de animais, problema co refuxo de animais, cos comedores escolares. Agora o tema da banda, non sei vostede se tamén ve que o goberno se está a topar demasiados problemas, que non xestiona ben ou non sei cal é a visión para que estean a pasar todas estas cuestións. Sinceramente, eu creo que non é que se atope con máis problemas dos que se atopou calquer outro goberno antes, non? Fora do Partido Popular, fora do BNG co Partido Socialista ou fora o que fora, non? Calquera que entra nunha institución, pois evidentemente gobernar é xestionar e a xestión pois, te atopas con centros de problemas no día a día, non? Sinceramente, creo que Compostela Aberta non se atopou con ningún problema extraordinario. O que se atopou é ca xestión dunha cidade que é a capital de Galiza. A partir de aí, non só é que vayan de charco en charco, o problema é que abren moitos problemas pero son incapaces de pechar ningún, non? E entón, toda esta lista que me estabas comentando, pois, de momento non hai ningún pechado, porque abren un problema na Fundación Refuxo dos Animais, pero estamos longe dunha solución, ou abres un problema en outro tipo de ámbitos do Concello e nunca se pechan, e en cambio se van abrindo novos frentes, non? Entón, eu creo que eso responde pois, a certa improvisación, a unha falta
clara de que modelo de cidade, de que modelo de funcionamento do concello queres, a certa inexperiencia e, sobre todo, pues, desde o meu punto de vista, non? A certa falta de madurez política. Non? Eu creo que o concello non é un xoguete, que o concello non é un xogo, que estás falando da vida de moitas persoas, tanto dos traballadores e traballadoras directamente implicados como de todos os veciños e veciñas que por activa ou por pasiva pues son beneficiarios deses servicios e que, por tanto, as cousas serias hai que tratarlas con seriedade. E o que vexo é que hai moitos ámbitos deste concello pues, que se están abordando con moitísima frivolidade, con moi pouca man esquerda e con moi pouca cintura política. Non? Falando de xestión, dende o BNG tamén eran moi críticos a hora de falar desas contrataccións de empresas externas para servizos municipais. Falaban vostedes, por exemplo, dos centros socioculturais, de Urbaser, do servizo de Grúa e Hora, pero son contratos que rematan e ao final hai que facer prórrogas case así tarde mal e arrastro, por decilo de alguna maneira. Vostede era moi crítico con esa situación. Que lle pediría o goberno? Ademais, no próximo pleno levan unha iniciativa alrededor desta cuestión pedindo unha comparecencia do goberno para explicar estas contratacións de empresas externas. Bueno, pois o que lle pediría o goberno son dúas cousas que eu creo que son exigibles a calquera goberno, que son transparencia e coherencia, non? Transparencia, que os veciños e as veciñas saiban o que acontece, non? Con respecto a eses servicios externalizados, non? Porque a verdade é que hai moitísima opacidade e despois falarei dela, non? E por outra parte, coherencia, non? Ti pensa que Compostela Aberta, cando se presentou as eleccións municipais, pois unha das ideas forte, máis comentadas, máis repetidas durante a campaña electoral, era a que anunciaba Compostela Aberta de que no caso de gobernar, pois que procedería a remunicipalización da maioría dos servicios que actualmente están externalizados ou privatizados. Non? Nos, o BNG, como plantexamento filosófico, político, estamos de acordo. Non? Agora, nos temos un plantexamento bastante máis cauto, máis comedido en campaña electoral, porque non nos gusta mentirlle os veciños. Non? E o BNG, o que non me iba a dicir, mira, se goberno o BNG, vamos a remunicipalizar pues, o servicio de recollida do lixo, o servicio de augas, porque sabemos que seguramente non iba a estar só na nosa man, que hai unha normativa pues, que é moi limitativa para poder facer iso, que hai moitas complicacións de tipo xurídico, pero tamén económico e demais, e, por tanto, nos temos un plantexamento moito máis cauto conscientemente, porque non queríamos mentir os veciños e veciñas de Santiago. Non? Eu creo que o plantexamento de Compostela Aberta era bastante máis alegre, eu non sei se por descoñecemento daquela, quero pensar que non, polo menos no caso de Martiño Noriega, que xa fora alcalde dun concello como o Concello de Teo. Non? Por tanto, eles comprometéronse cos veciños e veciñas de Santiago que un dos eixos básicos da súa actuación política iba a ser volver a ter unha xestión 100% público daqueles sectores e servicios que estaban agora mesmo máis privadas. Non? Bueno, lonxe de ir nesa dirección, eu creo que estamos seguindo na dirección oposta. Non? Non só non se remunicipaliza nada, senón que incluso se privatizan cousas que ata agora eran de xestión 100% pública. Non? Pois, por exemplo, o servicio de protocolo. Non? Non é normal que este goberno acabe de contratarlle a unha empresa privada, pois, por exemplo, facer unha axenda de contactos para o servicio de protocolo, cando eso sempre o fixeron funcionarios e funcionarias, non? Ou outro tipo de contratacións que sistemáticamente se están externalizando, sobre todo o que ten que ver con traballos de consultoría, de estudios técnicos, que moitos deles se poderían facer perfectamente co personal da casa. Non? Pero que sí que é certo que en outro tipo de servicios, pues, desde logo, non o que vemos, como ti ben comentabas, é que cando chega a data tope de finalización dun contrato, tarde mal ida arrastro, a última hora, o último día, pois o que fai o goberno de Compostela Aberta é prorrogar a mesma empresa que xa viña prestando ese servicio. Non? Cal é o problema? Bueno, pois que hai contratos que se acaban a esas prórrogas e nos atopamos con cousas moi preocupantes. Nos temos denunciado en varias ocasións que os centros socioculturais remataban o contrato a mediados do mes pasado. Non? Eso Compostela Aberta sabe desde o mismo día que entrou no goberno, o sea, o 15 de xuño do ano pasado, Compostela Aberta sabía que en marzo do ano seguinte remataban os centros socioculturais o contrato de xestión deses centros e que non era prorrogable, porque xa estaba prorrogado. Como pode ser que pasados 8 meses nin se renovase, nin se volvese a licitar, nin se remunicipalizase
Nada, non se fixo nada. E agora o que temos é unha xestión, porque sigue a mesma empresa xestionando os centros, dun xeito irregular, non? Porque non hai un soporte contractual, non? Agora mesmo, bueno, vamos a deixalo en anormal, non? En calquera caso, hoxe hai unha empresa que está xestionando un servicio que lle costa ao Concello máis de 1,5 millóns de euros o ano e o está facendo a dedo, sin ningún tipo de procedimento. E iso vai en contra, por suposto, do que marca a lei de contratos. Non? E, por tanto, bueno, a mí pareceme algo grave. Non? Por que falaba vostede de opacidade ao respecto deste asunto? Bueno, porque a verdade é que non coñecemos que pasos está a dar o Goberno Municipal, a pesar de que temos preguntado en reiteradas ocasións. Poño un caso, mire, e teño pedido até en dúas ocasións por escrito unha copia do contrato da empresa adxudicataria dos centros socioculturais. Teño dereito a ceder esa información como membro da corporación. A día de hoxe non teño nin contestación. En dúas ocasións pedín ese contrato, pois para poder analizar exactamente a que se comprometía a empresa, que servicio estaba prestando e se existía ou non algún tipo de disparidade entre o que tiña que prestar e o que está prestando e polo que cobra. Non, non puiden acceder a él. Non? Noutros casos, pois, por exemplo, Ora e Grúa, non? Rematou o contrato, o Goberno de Compostela Aberta o que nos dixo é que iba a prorrogar por 6 meses, técnicamente, unha prórroga pois de un pouco de tempo para poder analizar como remunicipalizar. Bueno, deses 6 meses xa vai transcurridos máis da metade e seguimos sin saber, nin ter nin idea, nin unha aproximación realmente de que é o que quere facer o Goberno Municipal. Non? Hoxe tíamos, por exemplo, o Consello de Administración de Xade, que é a empresa mixta, que xestiona multiusos Fonte do Sar e Santa Isabel. O contrato está a piques de expirar despois dunha concesión pois, de 15 anos, creo, e non temos ni siquiera unha previsión de que vai pasar. Non? Entonces, supoño que o que pasará, pois, o de sempre, pois, que o último día se prorrogará un ano e nos dirán que vai ser un período para estudar a ver que fan. Non? Bueno, eu creo que ao goberno dun concello hai que vir cas cousas estudadas, non? E ves a gobernar para executar. Non? Entonces, bueno, eu entendo que é moi, moi difícil, pero a mí o que non me vale é que agora digan que é moi difícil, non? Porque ese era moi difícil, era tamén hai 9 meses. Non? Entón, hai dúas, ou non prometas cousas, ou se as prometes son para cumplilas. Mañá, precisamente, anunciaba o Goberno que van presentar un proxecto de ordenanza de transparencia. Non sei se vostedes teñen coñecemento de por onde vai ir ese proxecto, que vai incluir, ou se temos que agardar a que o presenten mañá, vostede que agardaría desa ordenanza? Bueno, non so que estamos convocados para unha nova reunión o mércores desta semana, onde, bueno, fomos falando sobre diferentes borradores que o noso grupo non nos satisfacía, non? Quer dizer, ata agora o que houve fundamentalmente pois, un exercicio casi de copia e pega, non? Inicialmente, con respecto a unha ordenanza tipo que había a nivel da Federación de Municipios e provincias, e nos entendíamos que, bueno, que Santiago que precisaba era unha cuestión específica, non? E neso é no que se está traballando, nos faremos as nosas aportacións, pero en calquera caso hai algo que tamén me gustaría deixar claro, non? E é que unha administración non vai ser máis transparente polo feito de ter unha ordenanza de transparencia, non? Porque o papel aguanta con todo. Eu creo que fundamentalmente é unha cuestión de vontade política, non? Hai que ir á práctica, non? Sí, porque mire, nós temos un regulamento que di que o Goberno Municipal ten que respostar as preguntas da oposición nun máximo de 15 días. Incúmplese sistemáticamente. Entón, se queres ser transparente, podes serlo. Xa hai mecanismos hoxe para ser transparente, non? Ou, por exemplo, nos tínhamos acordado que na página web do Concello de Santiago pues se publicarían todos os contratos que fai o Concello de Santiago, incluso os contratos menores, os que son a dedos. Bueno, tivemos que estar machaconamente insistindo durante meses para que eso se fixera porque se deixara de facer. ¿No? Bueno, que decir, si ti queres ser transparente, si queres ter unha xestión avanzada, participada, clara, transparente, na que todo o mundo pues, poda consultar, acceder facilmente á información, pues, está ben telo protocolizado, ter ordenanzas, pero a cuestión fundamental é a vontade política, porque se non hai vontade política, por moita ordenanza que haxa, pues, o que vai pasar é que se incumplirá como se incumple o regulamento do Concello e moitísimas cousas.
Pois antes de rematar, que se nos remate o tempo, quería eu facer mención ou falar un pouco doutro tema do que vimos opinando dende diversos colectivos demasiados días. Me parece a min que estamos a falar das persoas sen teito que están a vivir nas ruas da Zona Vella, que están a causar tamén outra polémica entre o goberno, diversos colectivos, diversas asociacións de comerciantes, de veciños. É un problema, e digo eu, non é un problema só para os comerciantes e para os veciños, senón para as propias persoas, para os propios indixentes. O ideal sería que puderan tamén mellorar as súas condicións de vida. Pero non sei se é moi complicado. Vostede cree que o goberno está a facer todo o que pode facer? De feito, xa sabemos que a Valedora do Pobo xa lle deu varios toques de atención tamén para que fixeran máis actuacións. Vostede ve a situación complicada de arranxar? Evidentemente, sí. Evidentemente sí, e creo que quen diga o contrario minte. Eu creo que é un problema complexo e creo que é un problema que non ten unha doada solución. Ahora ben, iso tampouco pode ser unha excusa para non facer nada, non? Entón, que é o que entendo eu? Eu o que entendo é que o fundamental que hai detrás desta cuestión é un problema sobre todo que hai que enfocar desde unha perspectiva social, máis que desde unha perspectiva exclusivamente policial ou represiva, non? Por unha cuestión evidente, non? Porque estamos a falar, na maioria dos casos, non simplemente de persoas que non teñen un fogar físico, sino problemas de outro tipo, non? Estamos falando de persoas pues, con problemas de dependencias, pues, de alcoholismo, de drogodependencias, con problemas de tipo psiquiátrico, con outro tipo de problemáticas específicas, non? E, polo tanto, pues, é un problema máis de orde social, de traballo dos servicios sociais, pues, que exclusivamente do ámbito represivo, non? Dito iso, bueno, eu o que creo é que tamén hai que darlle algunha solución, non? E algunha solución efectiva, non? Porque o que sí que é certo é que as queixas de comerciantes, como ti ben decías, de veciños, de veciñas e de transeúntes, pois son queixas que están absolutamente justificadas desde o noso punto de vista e que son contrastáveis, non? Ningún comerciante ten por que estar recollendo os excrementos dunha persoa todos os días diante do seu comercio, ningún viandante ten por que ser insultado ou agredido verbalmente pola rúa, nin cousas polo estilo pois, que teñen acontecido, non? Por lo tanto, eu creo que hai que buscar solucións, non? Cando hai persoas que non se deixan axudar, pois, é cando as administracións pois, terán que valorar ou, polo menos, intentar chegar ao final de si hai que ter intervencións doutro tipo, non? E aí onde tamén ten que participar pois, a propia Administración de Xustiza, non? Tanto pola propia tutela, incluso, en algún caso, de alguna destas persoas, non? Por lo tanto, eu creo que o que non vale escudarse na complexidade da solución do problema para non actuar. Eu sei que isto non se soluciona, desde logo, votando pola forza, sin máis, mandando a policía, porque iso non é así, porque calquer cidadán ten dereito a estar na rúa, calquer cidadán, mentras non o pillen infragante cometendo un delito, pois non está cometendo un delito. Moitas destas persoas, pois, precisamente polo feito de ser indixentes, pois, todo o que a calquer cidadán pois, podría disuadir de cometer determinado tipo de actuacións, pois porque te poden multar, porque pois non lles importa demasiado. Entón, é un tema complexo, pero que, desde logo, creo que esa complexidade os veciños, os comerciantes, non lles vale de excusa, non? E desde logo, sendo complexo, non é menos certo que a ningún cidadán se nos permite, pois, por exemplo, defecar, non? Nun espazo público, non? Ou outro tipo de actuacións. Entón, aí é onde pois, o Concello, desde logo, ten que actuar, desde o meu punto de vista, pois, con maior insistencia, non? A min constame que por parte da policía local pois, se fai un esforzo, constame que se está indo a limpar varias veces o día, pero eso para que sufre ese problema todos os días, pois, evidentemente non é suficiente. Bueno, pois estaremos tamén pendentes a ver finalmente se chega algunha solución que poida arranxar este problema. Ata aquí a entrevista, Rubén, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. E nos voltamos mañá con máis entrevistas aquí no Pregunteiro. Graciñas por atendernos.